Bueno, imos entón iniciar o pleno ordinario mes de setembro. O punto primeiro, como sempre, é a aprobación da acta da sesión anterior. Alguna cousa, algún problema, algo que añadir ou que quitar? Non? Aprobámoslo entón. O punto segundo é a ratificación de adhesión á rede Concellos Ágora polo espazo público que da Diputación de Pontevedra. Explicaste algo, Ramón? Non? Como sabedes, o espazo é unha ratificación, xa fixemos en Xunta de Goberno, pero, da Diputación dicen que se pode traer ao pleno, por lo tanto, non nos parece que debemos traerlo. En todo caso, sabedes de que vai o espacio Ágora, é unha iniciativa da Diputación que quere crear unha rede de acción institucional para pôr en valor os espazos públicos. Un dos eixos fundamentales é, como tendes no dossier, é poñer a vida das persoas como escenario central e natural. Para isto, créase non sei como chamarle, pero temos que adherirnos, non? E para que, supoño que a partir do ano que ven, a Diputación, a través de mobilidade, podrá a disposición dos concellos seguramente medios para que se poidan levar todos os proxectos que os concellos poidamos levar a cabo neste eido, no eido da mobilidade, no eido de mellorar os espacios públicos onde os peatóns teñan prioridade sobre os vehículos. Os principios desto son: o espacio público é un dereito, as persoas o primeiro, a mobilidade inclusiva, a autonomía infantil, mobilidades alternativas, espazos seguros, hábitats saudables, espazos amables e de calidade, a actividade económica de proximidade e a mobilidade sustentable. Estes son os principios que rixen isto e esperemos que, xa digo, contamos coa axuda técnica para calquer proxecto que se poida presentar, pero, desde logo, esperamos tamén poder contar coa axuda económica, senón de pouco nos valdría ter todo a axuda técnica se non temos a económica. Por lo tanto, eu creo que, para nós, eu creo que é unha oportunidade que queremos poñer en acción e iremos contando as excelencias deste novo proxecto e como se vaya desarrollando. De momento o que temos, xa digo, é un dossier no que nos explican en que consiste e supoño que iremos ao longo do ano que ven sabendo moitas máis cousas e iniciativas por parte da Diputación. Ben, nós, lóxicamente, é un programa que, ademais, que imos apoiar, lóxicamente, esta iniciativa, porque creemos que é un programa tremendamente ambicioso, non só no que ten a ver coas cuestións, digamos, de efectos de obras, de actuacións que se poidan facer no propio Concello, sino que creo que, ademais, ten un valor engadido, que, digamos, que aporta ideas, aporta coñecemento, aporta innovación, aporta investigación. E, de feito, eu creo que xa estivemos xuntos, ademais, nas dúas xuntanzas telemáticas que tiveron lugar, e aí, eu creo que para o noso Concello, xa nesas propias xuntanzas, se aportaron solucións para un momento, como que estábamos a vivir, tan difícil, na que o espazo público tiña que poñerse en valor, tiña que optimizar para responder ás necesidades que estábamos a ter no medio dunha pandemia,
Entón, eu creo que nese sentido, máis alá das cuestións que poidan vir despois, a efectos de investimentos, que concordo, que tamén teñen que acompañar todas estas cuestións, pero hai algo que eu creo que xa innegable, que de momento xa está aportando, polo menos para aquelas persoas, para aquelas administracións que quixeron leválas adiante, xa está aportando coñecemento, ideas e innovación na xestión do espazo público. Polo tanto, eu creo que debemos felicitarnos por este programa da Deputación de Pontevedra, porque ademais é un programa, creo que tremendamente ambicioso, e creo que ademais que entronca coa modernidade da xestión do espazo urbano que se está a facer en toda Europa. É algo que nun primeiro momento, xa hai cousa de anos, afectaba sobre todo espazos urbanos referido en termos, digamos, das cidades e incluso das grandes capitais, pero sí que é certo que cada vez máis, pola propia dinámica e pola propia esencia deste tipo da conceptualización, deste tipo de programas, vais incorporando a vilas medias. E creo que para unha vila como a nosa, para un concello como o noso, pois aporta solucións que eu xa non só que crea que sexan necesarias. Creo que son absolutamente imprescindíveis. Eu creo que o futuro de Soutomaior parte ou dun replantexamento do que é o espazo urbano, dunha reformulación do que son os núcleos fundamentais do noso concello, ou estaremos abocados a tempos que creo que non se corresponden coa ambición que debemos ter como concello. Polo tanto, eu creo que é un programa que ten sentido dende hai tempo moito máis o ten neste contexto no que estamos hoxe, no que a xestión do espazo urbano pois é máis importante que nunca, e ademais creo que entronca con varias das cuestións que trouxemos a este pleno, solucións que dende hai tempo están en riba da mesa. Eu creo que ademais é unha boa oportunidade para implementar, e ademais eu creo que sería moi positivo para toda a veciñanza sermos capaces de facelos xuntos, sermos capaces de facelos, digamos, cun acordo e con traballo e coa colaboración dos grupos da corporación, porque ademais eu creo que iso que a veciñanza demanda de nós. Polo tanto, é simplemente dúas cuestións. A primeira, o que dicía, aquí xa hai, creo que xa está aportando algo o programa, pero eu creo que máis alá de que este programa se entenda como, digamos, un mero mecanismo de cara a que no futuro poidamos recibir axudas ou subvencións, que, insisto, benvidas sexan e deben vir, eu creo que o importante é que por parte desta administración teñamos unha actitude proactiva, encamiñada a ter un modelo de concello que se adapte ao que se está facendo en toda Europa, non é nada novo, e que Soutomaior simplemente non quede atrás de cara á xestión do espazo urbano, porque eu creo que é unha demanda, é unha necesidade absolutamente imprescindível para o futuro do concello. Son unha cuestión. Nas bases establece que debe haber un representante técnico e un representante político. O político establecese que é Ramón Ángel, o técnico que é arquitecta municipal, que non aparecía. Entón, nada máis. Nos creemos que é unha oportunidade, imos dar, lóxicamente, o noso voto favorable, a pesar de que non é necesario, pero sí que agradecemos que se trae aquí este pleno, e, lóxicamente, colaboración absoluta para este tipo de cuestións. A man do BNG para a modernización e actualización do espazo urbano estará sempre tendida, e simplemente lle pedimos a este goberno local valentía e iniciativa para sermos capaces de modernizar Soutomaior. Simplemente que decir que a actitude desde logo é proactiva desde o momento en que nos adherimos ao programa. Por tanto, creo que queda clara a predisposición deste equipo de goberno, e xa vexo que tamén de toda a corporación. Por tanto, a favor, votades? Sí. Pois unanimidade na ratificación da adhesión ao Concello Ságora polos espazos públicos. Pasamos a damos conta das modificacións de crédito 4, 6, 7, 9, 10, 11 e a 5 e 8. As primeiras son por xeración de créditos basicamente de subvencións de Diputación e da Xunta, e a 5 e 8 son por transferencias de crédito. Dase conta tamén dos reparos. Permítesme facer unha valoración. Nestas, como ben dicías, son cuestións de incorporación de crédito, non teñen maior análise. Si é certo
que algunhas das subvencións que teñen que ver, bueno, os 122.000 euros da planificación da número 4, todas contan además cos informes favoráveis, pero bueno, para o entorno do multiusos, iso que xa está, digamos que temos 115.000 euros na modificación número 9, queríamos facer unha pregunta, se tendes a ben respondela na esta cuestión, se esa actuación vais a facer cos criterios agora. Pois non estaban, cando se fixo o proxecto, todavía non estaba isto en marcha. Por lo tanto... É dicir, a ver, eu creo, sen ánimo de entrar... Non estaba. Sen ánimo de polemizar e sen ánimo de entrar en debates con estas cuestións, pero eu creo lembrar que a primeira xuntanza agora que tivemos e a disponibilidade que se puxo para calquera tipo de actuación foi hai 5 meses. Sí, pero non sei de cando este proxecto exactamente, pero se non estaban... Eu, de calquera maneira, en aras de verdade do espírito constructivo, é dicir, nós levamos anos dicindo que, ademais, nesa zona na que se vai implementar esta actuación, requería unha actuación urgente. Dende logo, por unha cuestión, se queredes, de concepto, hai que quitar o enreixado dun centro cultural. E iso atenta directamente... Bueno, iso é o noso posicionamento, lógicamente, que cada quen asuma o seu, é dicir, dende logo, a efectos conceptuais é demoledor iso. Pero xa non vou entrar nesa cuestión, que iso corresponde ao goberno facelo. Simplemente creo que é unha oportunidade, en dúcias de ocasións, neste Concello, vou a falar de humanización do Peirao, bueno, do que puido ser unha humanización do Peirao, etc., etc., hubo posibilidades de, cos investimentos que se fixeron, facer obras ambiciosas que ao final resultaron, o noso xuizo, seguramente vos legitimamente discreparedes, non selo tanto. Creo que temos unha oportunidade, creo que ese entorno se pode mellorar moitísimo dende o punto de vista do urbanismo amable, do urbanismo sustentável. Temos, ademais, a innovación, as ideas ao alcance desta administración. Por favor, sexamos sensatos a hora de levar esa actuación. Vamos a ver, isto era o punto 3. O punto 4 é dar conta dos reparos 5, 6 e 7, que son basicamente reparos, son os últimos como se chama, do alumnado público, que xa se sacou a concurso e a partir de agora xa non habrá máis reparos, e quedan os de Telefónica, que esperemos que se poidan tamén xa dunha forma definitiva para que o número de reparos que traíamos xa o mínimo. Esa é a cuestión que quería decir, que aquí nun único expediente aparecen, por exemplo, 75 reparos. Son facturas menores, en moito caso que teñen que ver, son todos polo expediente de contratación, o sea, o problema é o B1, se non me engano, que era por falta de expediente de contratación no concurso. Entón, hai unha cuestión. Nos, creo que neste sentido, seguramente habrá outras opinións, creo que nunca fixemos demagoxia con estas cuestións, sobre todo, como isto reparo, a pesar de que Ramón Ángel move a cabeza, non, home, non, cuestións moi mínimas, créeme, afeitos ao que estamos a escoitar noutras administracións. O que quero decir é que esta xestión resolveuse nun expediente de contratación 4 anos despois de que se cambiase a lei de contratos, 3 anos despois, 3 creo, sí, de lei de contratos. Imos tarde, e non é por unha cuestión de que os reparos vayamos a facer ningún tipo de xuicio de valores ni de intención, porque ralentizan a administración e, sobre todo, acarrean dificultades a hora de organizar o orzamento. Entón, creo que é tempo de que se resolvan todas estas cuestións, que se resolven con licitacións, que ademais estaban na legislación dende hai ben tempo. É importante que por parte desta administración hai axilidade e sexamos capaces de resolver todo isto canto antes. Creo que nos queda solo da telefonía, esperamos resolvelo canto antes. Quer dizer, eu que máis quixera que ter isto, a min, por suposto, non me encanta levantar reparos, e que máis quixéramos que ter isto resolto desde hai moito tempo. As posibilidades son as que son e, bueno, estamos xa pola labor de eliminar todo este tipo de... Porque, bueno, efectivamente, son traballos que se podrían aforrar por parte dos funcionarios e que teñen que dedicar a isto. Son unha cuestión ao respecto. As RTPs son responsabilidade do goberno,
Sí, está claro. Non estou disculpando a ninguén, Non. É dicir, non culpando, perdón, a ninguén. Non é o que quero decir que cando se fan cuestións que se alegan que existen reparos por cuestións técnicas, detrás das cuestións técnicas adoita haber, na inmensa maioría dos casos, problemas de xestión. Aquí temos un problema de xestión evidente no persoal que acarrea problemas fundamentais constantes no que é a axilidade da administración. Eu creo que hai un goberno que leva 20 tantos anos aquí, pois algo debería ter que dicir. Bueno, eu creo que a administración funciona ben. Quer dicir, hombre, non é ben dentro do posible, non é que haxa, hombre, hai problemas, como en todos lados, pero, bueno, eu, desde logo, descontento non estou co traballo que fan os traballadores e que a veces por encima das posibilidades, é certo. Hai unha cuestión, nós non estamos poñendo a cuestión dos traballadores, senón que moito máis o que estamos dicindo que hai un recoñecemento destes traballos do persoal técnico dadas as circunstancias de precariedade de persoal que teñen. A iso quero chegar. Lóxicamente, o valor que ten sermos capaces de sacar estas cuestións adiantes cando temos as limitacións, que non o digo, están nos propios informes en varias ocasións como, digamos, motivacións para algunhas demoras que se produciron en trámites administrativos que non deberían acarrear ese tempo. Entonces, a cuestión é esa. Simplemente creo que detrás dun cadro de persoal dun concello hai sempre un goberno. Tamén coñeces as limitacións que nos puxo Montoro, que non nos cansamos de falar de Montoro, a pesar de que xa hai moitos anos, e tamén as coñeces, é dicir, as plazas e todas estas cousas, as limitacións siguen sendo, me parece, non? Pouco lles queda, pareces. Entonces, pero bueno, de todas formas, eu creo que isto son temas que vamos resolvendo pouco a pouco e que tampouco van a ser non son o problema do Concello, vamos. Non só coñezo as limitacións que nos puxo o Partido Popular, senón que fun crítico con elas e votamos para que non as houvese. Sodes outros que tendes que explicar o porqué. Non, eu tamén fun crítico con elas, eu tamén fun crítico con elas, sempre, aquí neste pleno sempre fun crítico con elas, non hai dúda. Nunca houve dúda que fun crítico. Como tiven a sensación de que alguna vez pediches o voto para eles, pois non sei, pero igual me equivoquei eu. Claro que o pedín e sigo pedindo, pero iso non é unha secta e cada un pode ter a súa opinión. Quer dizer que nós non somos unha secta e cada un pode ter a súa opinión e se algo non estou de acordo e non me parece ben, pois tamén teño o deber e o dereito de dicilo, supoño. E ademais creo que é algo que honra, non? Pero que ao que me refiro é que, bueno, pedir o voto para un grupo que fai unha legislación que é tan lesiva para os intereses do noso Concello, bueno, pois non sei, supoño que hai outras motivacións, outras valoracións por detrás nas que eu non quero entrar, pero bueno, creo que as cousas... Se outro debate que daría para moito. Daría para moito. No que defendemos uns e defendemos outros, daría para moitísimo, co cual agora vamos a seguir. Sen dúda, o que sí creo que é importante é que a leda, non? Ver que o voso grupo, o Partido Popular, cambiase de criterio agora, e agora sí que entenda que esa legislación que eles mesmos aprobaron e mantiveron é mala para os concellos. É sempre unha alegría. Pero non estamos en contra aquí neste pleno. Hai moitos anos, non agora, senón hai moitos anos. Eu falo do partido no que militas, porque creo que foi o partido que estableceu esta legislación. Pero vaya, o dito, está moi ben que se establecen esas cuestións e incluso está mellor que se vote con tres partidos que fan iniciativas tan lesivas para o noso concello. Nada máis. O punto 5 é dación conta das líneas fundamentales do Orzamento 21. Eu creo que o Orzamento 21 é un tema que dará moito que falar, porque todavía non vamos a saber, eu creo que nin no mes de decembro que vai pasar para o ano que ven, con as transferencias do Estado, nin de Diputación, nin de nada, é un ano moi complexo. E o único que fixemos un pouco recoller aquí, bueno, pois foi basarnos no Plan Económico Financiero aprobado no Concello, e que foi admitido pola Xunta, e basándonos deso, pois fixemos un borrador de liñas fundamentales do Orzamento 21 que é preceptivo e que hai que facer. Pero que xa digo, o presuposto do ano que ven, as incertidumbres son todas, e os sabedes como a min, porque non sabemos cal vai a ser as transferencias do Estado este ano, non sabemos que vai a pasar. Supoño que a Diputación pasará tanto do mesmo porque recibe do Estado e, polo tanto, teremos problemas a hora de recibir
e a nós nos tocará tamén seguramente recibir menos. E, polo tanto, iremos recibindo noticias, supoño, antes de poder facelos, e xa iremos falando. É evidente que a demora do Estado prolóngase, moito máis do que é admisible, xa, non é normal que teñamos tantas administracións paradas polas demoras nos orzamentos, e, ademais, creo que iso afecta a boa parte das administracións, que estamos a ter problemas para este tipo de gestións. Non sei se é comprensible que teñamos, que nesta situación de pandemia, entendo que as dificultades teñen que ser terribles para levar adiante, pero sí que é certo que a administración necesita canto antes ter unha certa seguridade xurídica para sacar adiante os orzamentos, porque son as liñas fundamentais dos proxectos, precisamente, en un contexto como que estamos, para resolver boa parte dos problemas que temos. Que é o que pasa en Sotomayor? Que non é de novo, Este ano, podemos decir isto como argumento, pero vamos co anterior, e as liñas fundamentais viña a ser a mesma chapuza de documento que presentades hasta agora. Nunca hai liñas fundamentais. Eu, se fose este ano, e o argumento fose ese, xa te cho comprado. Pero que sabemos, se facemos o exercicio de ir ver as liñas fundamentais dos orzamentos que se viñeron dando dendo, nos últimos 5 anos, é exactamente o mesmo, o mesmo. Un documento cutrillo de Excel coas contas básicas para que sexa aprobado pola Xunta e, polo tanto, cumprir o trámite administrativo, e así despois demorar os orzamentos sine die ata que nos acorda aprobalos. Eu simplemente digo unha cousa: este ano, entendo que é unha situación excepcional, entón, ante as situacións excepcionais, se cadra, hai que ter tamén, condescendencias excepcionais, condescendencias, se cadra non é esa palabra, pero si, digamos, unha actitude, digamos, de fiscalización excepcional. Pero é ben certo que eu creo que unhas liñas fundamentais do orzamento, ademais de ter un criterio económico, que é unha parte importantísima, deben ter un criterio político, exactamente igual que o orzamento. Un orzamento é unha previsión daquilo que queremos facer, de cara a onde queremos camiñar. Lóxicamente, as previsións despois poderán concretarse en función das achegas económicas que teñamos, e aí concordo absolutamente, pero nós temos que saber cara a onde camiñar. Que estas cuestións non apareza ni unha soa cuestión, digamos, do que queremos facer ante unha situación deste tipo, eu creo que non é positivo. E máis, se non aparecese aquí, en algún momento se convocase unha xunta de portavoces, algún tipo de, non sei, de estrutura das tantas que hai nesta administración para dicir, estamos nunha circunstancia excepcional, podemos entre todos, non sei, establecer criterios moi mínimos dentro da distancia ideolóxica, mas dentro da convicción de que todos queremos o mellor para este Concello, chegar a aportar algunha idea que sexa boa para a veciñanza. Nada. O silencio máis absoluto. E por iso, vimos aquí coas liñas fundamentais dun orzamento, que é un documento exclusivamente técnico para que sexa aprobada pola Xunta de Galicia para cumprir un trámite administrativo, pero que, se lemos a legislación que foi referencia cando se deben presentar as liñas fundamentais do orzamento, se establece que son iso, liñas fundamentais do orzamento, que se fala de liñas fundamentais sobre que criterios, é dicir, ten que haber partidas económicas asociadas a, polo menos, con letra gorda, os proxectos políticos que temos. Iso é un orzamento. Partida, proxecto. Aquí aparecen as partidas, é curioso que non aparecen os proxectos. O dito. Neste ano, as circunstancias excepcionais poden valer como xustificación, e ni sequera o teño claro. Dende logo, isto é unha actitude clásica do goberno do Partido Popular en Sotomayor, e nos creemos que é negativa para a veciñanza. Nada máis. Efectivamente, son as liñas fundamentales do orzamento, un documento efectivamente técnico, como sempre, e isto non vai ser o orzamento. O orzamento, por suposto, que será feito no seu momento contemplando os proxectos e os que sepamos, e os ingresos, e os gastos, e o gasto corrente, e o tipo... É dicir, estos son datos moi básicos que efectivamente son absolutamente técnicos. É que
é así. E cando as cousas hai que dicilas claras, non hai que andar con máis historias. Isto non, por moito que nos puxéramos aquí, nestas líneas básicas, ao final o que vai a valer vai ser o presuposto que executemos, que fagamos. Por lo tanto, isto é a razón de que aquí haya, xa digo, os datos basados basicamente porque fixemos un plan económico financiero que aprobamos neste pleno e temos que basarnos nele. Non hai outra forma de presentalo e así o facemos. E, ademais, sempre tendo en conta os criterios que nos marcan desde os técnicos. Iso por encima de todo para poder ter un informe favorable. É unha cuestión, é que iso é evidente. É que xestionar a evidencia, non sei. É evidente que para presentar unhas liñas dun orzamento a Xunta de Galiza ten que cumprir os criterios técnicos, digamos, en termos numéricos, do que son o equilibrio entre ingresos e gastos. Iso é evidente, Agustín. Sabémolo todos. Ora, o que creo é que un orzamento debe ir un pouquiño máis alá. E ademais digo unha cousa, é dicir, pasamos dunhas liñas fundamentais do orzamento sen liñas fundamentais a un orzamento no que despois non se concreta absolutamente nada, e sabédelo. E por iso despois temos que andar a redactar proxectos a golpe de modificación de crédito, porque no orzamento non aparece nada. Nada. Entón, eu simple... Mira, é que revisemos os orzamentos dos últimos anos, é dicir, eu que, fíxate que algúns, bueno, non sei, levamos algún tempo, temos, ti moito máis, por suposto, pero temos xa unha certa claridade de como se xestionan os orzamentos, home. Entón, sabemos de sobra cales son esa ladaíña constante deste grupo de goberno de partidas xerais que despois se concretan ou non, adícanse a isto ou non, facemos esta cousa ou non. Entón, bueno, eu non che cuestiono que ao final a vosa xestión, bueno, pois é a voso xeito. É dicir, eu simplemente vos digo unha cousa. Eu creo que nunha circunstancia excepcional como a que estamos, este grupo municipal que representa prácticamente a metade da veciñanza está a vosa disposición absoluta para cando redactedes o proxecto de orzamentos, nos xuntemos, contemos con nós, contemos todos xuntos, cando menos escoitar por si tendes a ben, simplemente iso, fixadevos que cousa tan revolucionaria vos estamos pedindo, simplemente escoitar por si tendes a ben que algunhas das ideas que propón un grupo que representa a metade da veciñanza poida ser adecuada e positiva para a veciñanza. Simplemente iso. Sospeito que agardo equivocarme, agardo que sexa así, pero que o resultado será o mesmo que todos estes anos. En todo caso, novamente, este grupo ponse a disposición do goberno para nunha situación como a que estamos, contribuir en todo o que poidamos. Moi ben, pois moitas gracias. E a nosa obriga, non te esperadas. Moitas gracias. Pasamos ao punto 7, que é a dación da conta do incumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria e regra de gasto. No segundo trimestre xa vos destes conta que o título non estaba ben, verdad? Porque a estabilidade orzamentaria efectivamente non se cumple, pero a regla de gasto e a débeda pública sí. Seguramente, bueno, o título non está ben redactado en todo caso. Non cumprimos neste segundo, digamos, a estabilidade orzamentaria, pero sí se cumplen tanto a regra de gasto como o obxectivo da débeda pública. Unha cuestión, é dicir, non cumprimos neste segundo... Permíteme, simplemente quería aclarar que probablemente o da estabilidade orzamentaria ben dado, porque nos, agora nesta primeira semestre do ano, que se fai a recibir, bueno, mirastes nos créditos, nas modificacións de crédito, que se reciben notificacións de subvencións que despois non se gastan, e, polo tanto, estamos anotando no lado de ingresos. Entón, aí é onde nos ven o desequilibrio presupuestario, que ao final de ano iráse corrixindo, porque vaise dando cobertura a todas esas subvencións que nos dá tanto a Xunta como a Diputación. Claro, que o problema ao final é unha cuestión de inexecución en prazo das cuestións. En todo caso... Non, porque, vamos a ver, quer dicir, os prazos suelen ser curtos, pero se che dan unha subvención de 6.000 euros,
de 3.000 euros para algo que tes Vimos os pequenos, para facer, non, pero quero dicir que coñezo vos argumentos. é entendible que no sexto mes non foche capaz de momento de gastar. Tes o resto do ano ou tes os 3 meses seguintes para poder facelo. E, polo tanto, no longo do ano esperamos que se vayan completando todas esas subvencións, sobre todo porque hai moitas subvencións pequenas que algunhas xa están completadas. Para que nos fagamos unha idea, por exemplo, partidas que houve ano pasado, nos orzamentos pasados, e no anterior de 15.000 euros para comercio local, se non me engano, non se executou nada. No. Sí, mirad a liquidación e verificámoslo, está allí. Miramos, pero a iso quero chegar, é dicir, a cuestión é que en todo caso, son cosas diferentes, pero veñen por cuestión de tipo, é dicir, que despois se poden ir executando, oxalá o fagades, e desexo vos a maior das sorte. É que a subvención non queda máis remedio que executalas. Sí. A subvención non queda máis remedio que executalas, é que en plaza, ademais. E desexo vos a maior das sorte, despois outra cousa, despois é o formato, o modelo no que se executa. Sí, pechada aí. En todo caso, incumprimos o 18, díxovos que se ia incumprir, no, dicía o goberno, incumpriuse. Incumpriuse o 19, dicíades que non se ia incumprir. O 18 non se ia incumprir. Sí que hubo incumprimento do 18, bueno, ou me equivoco eu, non sei, pero sí que hubo incumprimento do 19. Sí, o sea, hubo incumprimento, confirma a interventora que se cumpriu. Sí. Pois sí. Incumprimos o 18, pois sí. Incumprimos o 18 a pesar de que se lle dixo este goberno que se incumprir, dixeron que non. Incumpriuse. Incumprimos o 19, dixemos este goberno, non, incumpriuse. Imos incumprir o 20, decimos agora, ímolo incumprir. Bueno, eu digo vos que ímolo incumprir, porque ademais o plan económico financiero non axuda a cuestión que vai haber despois, o posterior, non? En todo caso, eu sou un matiz, non? No plan económico financiero aparece que este tipo de incumprimentos é unha cuestión conxuntural. Entonces, claro, 18, 19 e 20 igual, en todo caso, os anos igual temos que empezar a valorar se hai un pouquiño tan sequera de estrutural, por aquilo de repasar aqueles conceptos do instituto, non de estrutura e conxuntura. Digo que o valoremos, non vai a ser que esteamos aí con cuestións un pouquiño, non digo moito, un pouquiño estruturais e non nos damos conta. Nada máis. Moi ben. Damos conta tamén, incumprimos por primeira vez, eu creo que dende hai moito tempo, o tema da morosidade do segundo trimestre. O plazo son 30 días, nesta vez estamos en 40 días, pero bueno, eu é que non quero pono o informe os motivos, se son motivos reais, un cambio porque non temos problemas de liquidez, por eso non ten por que haber demoras nos pagos, non? Pero, bueno, un programa no programa contable, efectivamente, o reconocimiento extrajudicial de crédito levouse un pouco tarde e iso nos leva a que incumprimos o plazo medio de pago por primeira vez desde hai moito tempo, pero que isto sí que é unha cousa absolutamente conxuntural, non? Por supuesto, e en isto estarás de acordo comigo, polo menos. Eu estou quero dicir, isto non, que a máis é un tema que non me preocupa porque sei que é por isto e, polo tanto... E non debe preocuparnos porque, afortunadamente, nos gusta recoñecelo, non é un dos problemas que ten este Concello. Ten outros moi serios, afortunadamente ese non é. En todo caso, hai unha cuestión que eu si quero poñer en riba da mesa en termos absolutamente constructivos. Os dous argumentos que dá a interventora para justificar esta morosidade é, por unha banda, a cuestión do programa contable e outra, a demora do recoñecemento judicial pola demora no pleno do COVID. Este grupo puxos a disposición en plena COVID para facer plenos como fose, telemáticos, xuntándonos en grupos reducidos, dando representacións, como se ve moitas veces. O responsable de convocar os plenos é o alcalde. Houbo posibilidade de que ese informe, ese recoñecemento extrajudicial de crédito non se demorase tanto. Era unha situación nova, pandemia, difícil para todos, difícil de xestionar. En todo caso, simplemente quero que... E agora, bueno, temos unha situación que é indesexable, que temos xente sen cobrar por cuestións técnicas, e, temos que, digamos, que ratificar... Estamos ao día xa. Afortunadamente, non, pero temos unhas persoas sen cobrar
máis tempo do que sería desexable, sempre moito, pero máis do que sería desexable, ademais que algo que é impropio deste Concello. Creo que é de xustiza dicilo tamén. Entonces, neste caso, creo que simplemente digo isto por se este goberno, de cando en vez, ten a ben atender algunhas das cuestións ou das recomendacións que plantexa con toda humildade do mundo este grupo. Igual non era malo nesta ocasión pois ter escoitado o que dicía o BNG, nada máis. Moi ben. Pasamos, entón, a rogos e preguntas. Informes, supoño que serían recibidos en tempo e forma, porque algúns problemas ou parecido que os pudera haber. A primeira das cuestións, registramos preguntas por escrito e témolas... A eso iba primeiro. Empezamos, se vos parece, pola primeira. E empezas, Carlos, se queres... E ainda temos despois outras tantas, Bueno, decía Ramón. Non hai problema. É dicir, Carlos, empeza ti, porque dixestes que nós non temos ningún inconveniente que sean os concelleiros que respondan. Empezas pola primeira, cal é a situación actual do Concello en canto ao persoal sanitario? A situación actual nestes momentos hai 3 médicos, os cuales un deles se atopa de vacacións. Espérase a reincorporación ao 1º de outubro. Temos unha pediatra, 4 enfermeiras, 2 PCX e un auxiliar que está do director xeral. E de hoxe? E de hoxe. Incorporou... Que valoración... Unha cuestión por aclarar... Perdón? Por aclarar... Sí. Ben, a cuestión. Houve a reincorporación da enfermeira de baixa? Das 4 enfermeiras que hai, nestes momentos, unhas sí que... Entonces non hai 4 enfermeiras. Ahora mesmo hai... Non hai 4 enfermeiras. Hoxe pola mañana había 4 enfermeiras. Está reincorporada entón, reincorporouse hoxe. Vale. Logo... Se habría 4... Se non está reincorporada, é suficiente. Non sei exactamente, Ben. Entón seguimos... Que valoración se fai do... A valoración é insuficiente, persoal. Preguntouselle ao Sergas o motivo da non sustitución dos profesionais sanitarios. Sí, a proposta dos Sergas é falta de profesionais. É unha cuestión... Hai registro de entrada, de saída desas preguntas? Cando, en que formato se preguntou? No, esas preguntas fíxenos eu ao xerente sempre e sempre fun eu encargado de falar co xerente. Ben, o sea que temos... Non hai registro escrito nin do tipo de pregunta, nin de como se formula, simplemente conversacións informais co xerente. Informais non formais. Informais aquí non hai nada. Son conversas formais co xerente pola miña parte e, polo tanto, vamos... Outra cuestión. Para preguntar non fai falta... Home, pero eu creo, con todos os respetos, unha valoración, se me permites. Eu creo que nunha situación na que neste Concello estábamos agardando 15 días para ter unha atención telefónica, que nos quedamos cun médico para 7.400 habitantes, que non se cubrían as baixas, compañeros. Home, que haxa unha acta, xa non digo máis, non digo un registro de entrada, das reunións que se teñen para abordar estes temas. Bueno, pero eu teño, vamos a ver, teño contacto probablemente semanalmente, non digo máis, co xerente e co... É unha mágoa que parece ser que os veciños de Soutomaior non nos teñen moi en conta, parece, Bueno, os problemas son moitos e eu desde logo estou moi disgustado co tema, por suposto. Dende logo, pero a realidade é a que temos, por desgracia, e eu estou, e nós estamos facendo todo o que... Non, hai unha cuestión, perdoa, é que isto non é unha cuestión, perdoade. Isto non é unha praga bíblica, Isto non é unha praga bíblica. A situación é a que temos, por desgraza, non. Aquí hai unha xestión política que é a que está facendo que a veciñanza de Soutomaior non teña médicos. A que está facendo que hoxe por hoxe teñamos a veciños de Soutomaior
que teñen que facer listas de espera de 2 semanas para ter unha atención telefónica e que teñan como única alternativa irse á sanidade privada. E iso non é unha prega bíblica, non é a situación é la que é, non. Hai unha situación na que eu creo que ademais temos acordos. Temos acordos nesta... Unha situación que desde esta alcaldía se está facendo todo posible para que é unha valoración deste grupo de goberno. Efectivamente. Eu teño que dicir que máis alá das conversas que teñades por detrás, da que non hai registros, da que non hai actas, eu creo que... Pero é que a xestión é outra cousa, non é andar carteándonos. Mira, a xestión, pois mira, é unha cousa, pero eu digoche unha cousa, cos resultados que conseguiches con ese modelo de xestión, eu igual creo que algún tipo de... Mira, coas mesmos métodos obteñes os mesmos resultados. Os resultados que temos agora mesmo en Soutomaior son os que son. A situación da sanidade é demoledora. Algo que creo que, ademais, estamos de acordo nesta corporación, porque e ademais creo que é unha constatación de toda a veciñanza. E creo, eu dígovolo porque creo que é bo para toda a veciñanza, que este grupo de goberno debería ser moito máis crítico e incluso públicamente, hai que decilo, para presionar aos Sergas para que deixen de discriminar a Soutomaior. Porque é unha vergoña o que está pasando coa sanidade. E creo, e ademais, dígovolo, aquí estamos novamente a vosa disposición, a disposición deste goberno, para cando queirades tomar calquera tipo de iniciativa conxunta como representantes de todo o pobo de Soutomaior para tratar de facer todo o que consideremos para que esta situación se reverta. Desde logo, por nós non vai quedar. Claro, probablemente o noso grande defecto é non facer fotos nin estar nas redes sociales con estes temas e facernos máis visibles. Probablemente ese sexa un defecto que temos, pero o que si xa seguro é que estamos encima, que non conseguimos a veces o que queremos e que iso é unha, desde logo, estamos moi defraudados nese tema. Que seguimos traballando, vamos seguir traballando hasta donde poidamos e desde logo esperamos conseguir resultados. Agora temos cambio de conselleiro, bueno, daremos outra vez. Por certo, que espectáculo onte tiñas que velo cos rastrexadores, e espero que os resultados sexan máis positivos. Vamos a seguir, son un matiz moi pequeno. Facer presión pública é un dos mecanismos que se está demostrando máis eficaces para acadar obxectivos neste tipo de cousas. Temos exemplos que ilustran a perfección aquí, ben ao ladiño. Entonces, eu simplemente vos digo, non me digades que as cuestións de fotos son, bueno, como algo, non sei, que se fose algo negativo, non, eu creo que non, eu creo que a sociedade e a veciñanza de Soutomaior, cando está ante unha situación como esta, claro que debe facer público o seu enfado e claro que debe manifestar a vergoña que estamos padecendo. Creo que é un mecanismo que non exclúe ningún outro, pero desde logo creo que é un mecanismo importante, potente e necesario. Acato se houve algunha xuntanza coas autoridades sanitarias para tentar solventar esta situación, creo que xa o contestei eu, ao máis alto nivel non, porque o máis alto supoño que é o presidente da Xunta, e non deste tema concreto non, pero a nivel conselleiro, a nivel xerente, a nivel presidente, está constantemente xa digo. O quinto é emitiu o Concello algún comunicado ou petición ás autoridades sanitarias coa fin de resolver peticións ás autoridades sanitarias coa fin de resolver esta situación. Estamos falando do mesmo? Non. Que é isto? Comunicado escrito ou petición ás autoridades? As autoridades, xa digo, estou en contacto directo con eles. Hai unha cuestión. Eu digo xo porque creo que isto é un problema fundamental para os veciños. Eu non dubido da túa boa vontade, e máis, estou absolutamente convencido da túa boa vontade neste tema, como a temos todos. Agora, é dicir, cando temos unha reunión, é dicir, que non haxa nada por escrito, polo menos
para que nos poidamos coñecer a resposta que está dando o Sergas a este alcalde. Teremos que sacar fotos cada vez que Pois mira, non estaría de máis. E incluso ou cada vez que falemos por teléfono. Pero mira, non digo iso, pero desde logo, mira, pero che podo enseñar se queres o WhatsApp meu con as autoridades. Non sei se che vai a valer, pero nunca me atrevería tanto. No, pero quero dicir, non teño ningún problema en ver o nivel de... Nunca me atrevería tanto. O que sí digo, que máis alá dese tipo de conversacións de formalidade tan elevada como o WhatsApp, creo que pero un segundinho, creo que unha administración como o Concello de Soutomaior, co problemón que temos en riba da mesa, debe ser un pouquiño máis contundente a hora de reclamar solucións que as conversas de WhatsApp. Creo que hai cuestións, pero que eu non é algo peyorativo, é dicir, eu falo tampouco as fotos nas redes sociais, tampouco as fotos nas redes sociais, pero que quero dicir son conversacións privadas en todo caso. A iso quero chegar. Bueno, pois entonces non resolve a pregunta que estamos facendo. Emitiu o Concello algún comunicado ou petición ás autoridades sanitarias para resolver esta situación? Temos resposta? Que se resposta? Iso é simplemente o que estamos preguntando. É dicir, porque, insisto, non dubido da túa boa vontade, pero creo que isto require un pouquiño máis de seriedade, un pouquiño máis de contundencia. A seriedade non falta. Seriedade refírome a que esta administración non pode ficar muda e que non haxa ni un só rexistro, que non teñamos unha soa resposta do Sergas coa situación que temos da sanidade pública. Creo que iso é algo que entende perfectamente toda a veciñanza. E por iso o que vos instamos e ao que nos prestamos é a que é fundamental que este Concello se posicione. Home, nos posicionamos sempre, Pois mira, eu quero ver un documento público no que se nos diga... Oye, cando falamos desto nos plenos nunca nos escondemos. Dicir, somos claros e concisos. E iso é posicionarse, que os plenos son públicos, Os plenos son públicos, quer dicir, hombre, creo que non ten duda o noso posicionamento. Home, pois mira, eu se queres ensinoche un rexistro de cuestións aprobadas polo pleno e non tramitadas. E non tramitadas durante... O noso posicionamento creo que ben claro. Home, si, o posicionamento témolo claro, despois non tramitamos as iniciativas que aprobou o pleno, Agustín. Mira, vamos a ver, afortunadamente, vou a partir, fíxate, da boa intención. E iso que, se vamos ao histórico, igual, bueno, pois non estaría dudas comigo. Vou partir da vosa boa intención. A pesar, vamos a esquecer que aquí hubo peticións aprobadas polo pleno e que non se tramitaron. Imos esquecernos disso. Borrón e conta nova. Imos estar en clave propositiva. A cuestión é, temos unha situación que é urxentísima. E temos un problemón que lle afecta a toda a veciñanza. Eu creo que, cando menos, debemos ter esta corporación unha resposta por escrito do Sergas. E creo que esa resposta por escrito ya deben dar ao goberno local, ao Concello de Soutomaior, como representantes de todos os veciños, incluso de nós. É dicir, e non temos nada diso. Iso é o que me pregunto. Os veciños non poden estar neste Concello, é dicir, nos fixemos tantas peticións por escrito, insistimos tantas veces, e hai tal resposta por escrito na que se nos argumentan estas cousas. Non. Todo se resolve, é que eu falo con eles, teño reunións, consigo máis ou menos, pero, home, pois mira, é que das contidos das reunións igual non estaba mal enterarnos todos, porque entendo que non son secretas, ou si? Digo eu. Entendo que as reunións non son secretas. Que non estaría de máis que ante unha dinámica deste tipo, que un problema que temos na sanidade pública, os veciños poidamos saber que é o que se debate. Eu creo que o mínimo. Si é certo que comparto a preocupación de todo, e a nosa é tremenda, porque nós masoquistas non somos, iso tamén te podo dicir. É dicir, nós estaríamos moito máis tranquilos, moito máis felices, se a sanidade estuvera como ten que estar. Estaríamos todos masoquistas, non somos, hasta aí chegamos, e polo tanto nós estamos facendo todos os esforzos para que isto se arregle. Non fomos capaces todavía, e hai que dicir, non fomos capaces, nin nós nin outros, é dicir, para nós interesanos o noso, a nós interesanos a situación da sanidade, da atención primaria neste momento, sabemos como está, non nos lo vamos a inventar, e nós tamén somos víctimas deso, está claro, pero non é só o Soutomaior.
Pero iso non nos debe de... Mire, hai unha cuestión. Quer dicir, a situación nosa, bueno, non sei se está un pouco peor que o de outros sitios. Un pouco? Si, de outros sitios, non che dicen concreto de cal. Non está nunha situación lamentable. Mira. Pero que non me caen prendas en decirlo. Hai unha cuestión. Mira, o que non podemos... O que non podemos... O que é obvio non se pode esconder. E o que é obvio tamén é que o Sergas non pode sair de rositas sin unha nota de prensa, sequera, na que se denuncie e que se faga público, porque iso ao final é parte da demanda e da presión política. Sabe o calquera persoa que xestione calquera administración. Sabe o calquera persoa. Eu digo que presión política houve, é moita. Pero mira, pero que hai unha cuestión, pois de verdade que sinto o desprezo que lle están dando xa non este Concello, senón o Partido Popular de Soutomaior, pero hai unha cuestión, en tanto en canto facedes en clave, non sei, terna ou como querades chamarlle, pero que hai unha cuestión. É dicir, eu creo que o Sergas non pode permitirse o luxazo de estar tratando a sanidade pública de Soutomaior como está tratando, é que aquí non haxa un goberno local e incluso vou máis alá, unha corporación que se plante e lle diga non vos imos permitir isto, públicamente. Porque verías, e se non fagamos a proba, como se así o facemos, outro galo cantará. E creo que ademais é o que as veciñas demandan de nós. A meu espero que outro galo cante. Sí, supoño que espero, se non, pois, oye, aquí cada un temos a nosa responsabilidade e amigo, isto é así, e a uns probablemente lle vaya mellor con este tema e a outros nos irá peor, pero masoquistas sí que non somos, quer dicir, non estamos contentos con esta situación, estamos moi incómodos con esta situación e, polo tanto, eu teño que dicir que desde logo non estou contento e estou pois moi satisfeito con o que está pasando coa atención primaria en Soutomaior. Eso puxe en coñecemento moitas veces e xa a nivel político, a nivel institucional e a nivel tal, e a resposta está sendo todavía a resposta non está sendo adecuada. Eu espero que... Sabémoslo todos os veciños. En todo caso, simplemente constatar que non temos un só documento no Concello de Soutomaior no que teñamos unha resposta por escrito nos Sergas. Creo que iso, queda aquí demostrado. Creo que iso non é positivo para a veciñanza, que a día de hoxe, despois das que pasamos neste Concello, non hai ni un só documento por escrito no que poidamos presentarlle a veciñanza e decir, mira, os Sergas están facendo isto, por isto, por isto e por isto. Nada. É o mesmo, Agustín. Nesta cuestión, porque ademais se hai algo no que a xente nos pide unidade é niso. Entón, creo que en algún momentos estivemos unidos. Debemos estar. Creo que estivemos, o que pasa que claro, no momento, vamos a ver, que aquí cando se fixeron as manifestacións, cando se fixeron por parte de asociacións, creo que estivemos todos. Cando isto se particularizou. Vamos a ver, mira, é que eu que botei en falta, Agustín, me vou dicer xe claro. Eu que botei en falta, vos tendes un enrexistro de entrada, aí, de 6 anos, de 3 anos, na que vos pedíamos unha xuntanza para ver que medidas se tomaban en función da sanidade pública. Nin respondestes. Claro, si, nin respondestes. Sí. Revisa. Eu que che digo en todo caso, remato de verdade, porque ademais, pero en todo caso, hai un sitio, nin se nos respondeu. En todo caso, claro, se o grupo de goberno non dá o paso adiante, terá que dalo alguén. Creo eu, porque optaches por outras vías, lexítimo. Nada que dicir. Agora, eu creo que esas outras vías deberían ter, cando menos, uns documentiños para poder presentarlle a veciñanza a conta de resultados, creo eu, pero bueno, seguramente estarei equivocado. A fin de contas, ou en todo caso, o que quero dicir é que a veciñanza aquí require unidade e pola nosa banda non vai quedar. Manifestacións, movilizacións, iniciativas alá onde poidamos, chegaremos onde poidamos para facelo. Seguramente algunhas que vos non compartades, outra que sí. Agora, eu creo que sí que se nos demanda que isto é insostible e que non se pode permitir esta vergoña na sanidade pública. A Seixa, se tuveche unha reunión co personal do sanitario do Concello? Sí, agora non me con eles, seguramente, de feito, desta mañá estuve reunido con todo o
Eu creo que a 7 censura o Concelleiro da Sanidade, a actitude da Consellería de Sanidade e o Concello de Soutomaior, creo que xa respondín eu. Non. A pregunta é o Concelleiro de Sanidade e queremos ver se censura a actitude do Concelleiro de Sanidade con respecto ao Concello de Soutomaior. Evidentemente non. Estamos todos disgustados con esa situación. Entón, non censura ou si censura? Non censura. É dicir, non. Dobre afirmación, dobre negación, afirmación. Bueno, hombre. Entón, censuramos o Concelleiro de... O sea, a actitude da Consellería de Sanidade. Claro. Censurámola. A pregunta cal é, sí ou non? É unha pregunta absoluta. Censuramos a actitude da Consellería de Sanidade cos veciños de Soutomaior, sí ou non? Claro que sí. Ben, aí estamos, iso que queríamos. Como está a modificación puntual do pexón para a ampliación do centro médico? Bueno, pois estáse cos últimos informes, traerase ao próximo pleno. Os informes sectoriais están xa no noso poder. E con respecto se está previsto plazas de aparcamento, estou respondendo isto porque son máis de Sí, sempre. con modificación puntual si está previsto zonas de aparcamento na contorna do centro de saúde. Home, de momento non. De momento, tampouco vemos moitas posibilidades xusto alrededor, pero en todo caso, eso é prioritario, non é prioritario entre comillas, prioritario neste momento é o que é. Hai unha cuestión dese tipo. Unha cuestión, son unha matización. As necesidades de ampliación do pexón son vellas. Perdón, do centro de saúde son vellas. Probablemente. O pexón é novo. As cuestións no pexón non se contemplou esa necesidade, tiña outras funcións. Lóxicamente, tivemos que facer unha modificación puntual do pexón que fai que levemos 2 anos agardando para podermos ter unha ampliación do centro de saúde. Eu creo que hoxe por hoxe, co centro sin ampliar, hai un problema de aparcamento ali, evidente. É dicir, non. Entendemos que o compartimos todos, non? Que hai un problema evidente de aparcamento no centro de saúde, creo que é unha verdade obxectiva. Non sei. Entonces, a cuestión é que se faga unha modificación puntual do pexón na que non se contemple un dos problemas fundamentais que ten o centro de saúde. Eu creo que é algo fundamental. Hai demandas do persoal sanitario, houve problemas mesmo para aparcar as ambulancias, ustedes sábenos, hai problemas para que vaya a ir a veciñanza, e non se contempla nada. Pode haber outras solucións, sin poder modificar o pexón. En todo caso, sería unha ferramenta utilísima para telo. Cuestión de previsión básica. Bueno, si hubo contactos coa Consellería de Infraestructuras, eu tuve ao principio de cando foi todo o inicio do proceso coa directora xeral de urbanismo, Carna Sánchez. E pois, a seguinte, cantas veces se reuniu a Comisión de Seguimento do COVID? Vamos a ver, eu o que che podo dicir é que durante o COVID había unha comisión de seguimento, pero que o máis importante é que durante todo ese tempo do COVID estuvemos todos os días aquí, todos, que non digo todos os días, éramos 4 concelleiros e Paco, e ademais viña algún funcionario, pero éramos 4 persoas, estaba Fernando, estaba Cristina, estaba Ramón, estaba eu, todos os días, que non digo todos, son todos, menos 5 días que estuve eu en cuarentena. Pero o resto dos días estuvemos todos os días e, por tanto, as reunións eran diarias. Xunto con eso e a policía local viña por aquí. Polo tanto, eu creo que cando acabou, por suposto, ese tipo de reunións non se fan a diario, por suposto. Durante o verán, reuníamonos a falar do COVID menos, e agora estamos outra vez preocupados porque, efectivamente, somos un concello que está
no linde de 2 concellos que están con restriccións, co cual estamos moi preocupados, estamos facendo un seguimento da evolución, da que non temos datos nin ningún dos que... A Voz de Galicia, sí. No, a Voz de Galicia non. A Voz de Galicia de Soutomaior non viña. Como? Os datos por concellos, sí, porque non se publican. Entras na aplicación e buscas... Entrei, porque dixen, a ver se e non ven Soutomaior curiosamente. Non teremos interés informativo para eles. Non sei se temos ou non, pero porque dixen, bueno, igual a Voz de Galicia, pero eu creo que a Voz de Galicia se tira en plancha nese sentido. En todo caso... Se tira en plancha nese sentido, porque, hombre, non sei. Ou hai filtracións. En todo caso, vamos a ver. Eu vou traducir estas cuestións porque vamos a ver. Entonces, bueno. Anúnciasenos a bombo e platillo as redes tamén. Unha vez. Segundo, de verdad que... Unha vez, claro, cando se constitúe a comisión. Na comisión están representantes desta corporación, como debe ser, máis axentes civil, máis policía local. Curiosamente, nin se convidou a un representante da oposición. Os veciños deben saberlo, Constitúese unha comisión de seguimento da COVID, ponse na prensa e nin se convida a unha cuestión. E agora a resposta que se nos dá é que estiveron 4 concelleiros, é que só faltaba, Agustín. Claro que sí, ese só faltaba. Non, era por se alguén tiña dudas, hombre. Non, ningún, home, que só faltaba. Non, pero que só faltaba que non estivera aquí o concello, xusto cando máis necesidades hai nunha situación dese tipo, que non estivese traballando o goberno coas dificultades todas que se entrañan. Pero que non estou preguntando iso. Aquí anunciouse que formalmente con policía local, axentes de protección civil representantes desta corporación se constituía unha comisión de seguimento da COVID, da que eu teño que dicir, me extrañou e dixen que o que está pasando aquí non se convocou a ni un só representante da oposición. A pregunta é, esa comisión que foi anunciada en convocatoria formal un día na prensa, cantas... Sí, foi anunciada na prensa, en as páxinas tal, a Comisión de Seguimento de COVID de Soutomaior xúntase tal día con foto no pleno con todos os representantes. Ben, cantas veces se xuntou? Esa é a pregunta. Do voso traballo de que estiveras... Durante o COVID todos os días. Non estou falando... Sí, hai actas de xuntanza. Hai actas de xuntanza. O sea, vamos a ver, aquí constituíse unha comisión. Hai actas de que se estén avaliando que medidas se pode levar adiante entre todos os axentes, ou simplemente foi unha foto e despois, porque creo que sería algo... Home, Agustín, é que estaba na prensa, O noso problema é non poñer moitas fotos, polo que vexo. Bueno, iso, non... O noso problema é non poñer fotos todos os días, dicindo, nos reunimos hoy, mañana, pasado, só nos poñemos a primeira. Mira, a cuestión, mira, primeiro, mira... O de que o voso problema é poñer poucas fotos, eu de verdad creo que deberías coordinarte co teu grupo, porque igual non todos tendes o mesmo criterio. O sea, digo xo porque é importante para o goberno que este o grupo coordinado. O grupo está coordinadísimo. Bueno, pois entonces aclaradevos se poñedes moitas ou poucas fotos, porque non sei eu se o tendes iso moi resolto. Eu como consello construtivo tamén. Resoltísimo. Bueno, pois entonces non digamos unha cousa e fagamos a contraria. A cuestión é esta. Aquí constitúese unha comisión de seguimento da COVID que se anuncia, a que entendo, creo que estaba a secretaria tamén, se non me engano. Bueno, non sei. Vale, pode ser que non. Pode ser, en todo caso, esa comisión se convoca. Eu teño que dicir que creo que é un erro, novamente, excluir os representantes da metade do Concello desa comisión e despois se constitúe e non volvemos a ver nada máis dela, e o que se nos di é que non, que estábamos aquí traballando, que nos xuntábamos con un, con outro. Bueno, outra vez o que se nos di non é a realidade, e as medidas que se tomaron están aí sobre a mesa, e o traballo está feito naquel momento. Eu simplemente quero dicir unha cousa. Este grupo, dende o primeiro momento, pública e a través de rexistros e de iniciativas, se puxo a disposición deste goberno.
Vale? Fixemos o primeiro día un comunicado conxunto que redactei eu e que lembrarás perfectamente, si ou non, lébralo. Sí, sí, Ese perfectamente. comunicado conxunto, ben, Perfectamente. pois os veciños do Sotomayor teñen que saber que dende ese momento tivemos 0 notificacións por parte do goberno local. Pero presentastes unha serie Sí, de... presentamos unha serie de... Se tiveron en contas algunhas? Bueno, eu simplemente, algunhas, non sei, algunhas que presentamos nós, saís do dicindo que xa se vos ocurrirá a vos, que se te, pero en todo caso me dá igual. Si me dá igual, si o que quero que se fagan as cousas. Eu as medallas todas para vos, sen ningún problema. Aquí a cuestión, bueno, pois esas son sensacións túas que eu respeto moitísimo, entonces, bueno, xa se valorará en cada momento cada unha destas cuestións. Eu simplemente quero que a veciñanza de Soutomaior saiba unha cuestión, que se constituiu unha comisión de seguimento da COVID na que non se convocou aos representantes da metade dos veciños de Soutomaior e na que simplemente teño que decirlo. Creo que algunhas cuestións podíamos ter aportado, creo que moitas cuestións podíamos ter debatido tamén, é unha mágoa que ante unha situación dese tipo, pois que este goberno non queira contar coa representación da metade do Concello. Simplemente digo iso. Si, eu creo que se tuveron cousas en conta e xa digo, nestes casos o importante ao final son os resultados, e o apoio que recibiron os veciños e todas as veciñas e as medidas que se tomaron. E eu creo que nese senso, pois eu estou contento. Estou contento porque se fixo, eu creo que un traballo importante, tanto por Protección Civil, como pola Policía Local, como por os que tiñamos a obligación de estar aquí, por suposto, e, polo tanto, eu creo, como por os traballadores, tanto de dentro como de fora do Concello, e eu creo que iso é importante. Eu creo que o tema, sí, está moi... Se non queres facer nada, fai unha comisión, iso xa sabes. Home, fixeste la vos. No. A comisión fixeste la vos, Pero, efectivamente, pero se queres distraer a xente, e queres sacar moitas fotos todos os días, e nos reunimos 8 veces... Pero xa fixeste la vos, a comisión. Non facemos... Sí, nos reunímonos... Entón, se non queres facer nada, fixeste unha comisión. Nos reunímonos, non temos que estar sacando fotos todos os días que estamos reunidos, efectivamente facemos as cousas e probablemente o noso grande efecto é que... Mira, vouche dicir unha cousa, aquí hubo persoas, polo tanto, o importante é que a xente estuvo atendida. Pero mira unha cousa, fotos, iso é importante. aquí hubo persoas que fixemos achegas tamén a Protección Civil importantes e renunciamos a foto. E renunciamos a sacar a foto. Pero non só vos, Bueno, pois eu vou dicir unha cousa. Moita xente renunciou a foto. Seguro, aí quero chegar. Pero estalo dicindo. Aí quero chegar. Pero estalo dicindo. Non fixaste a foto, pero estalo dicindo. E outros que o fixemos... Pero se ti estabas en todas as fotos, que me estás a contar? En todas as fotos. Como que? Pero repasa. Son as que me pediron. Bueno, mira, aquí é unha cuestión. Son as que me pediron. Creo que estuven en dúas. Pero mira, aquí é unha cuestión. Creo que estuven en dúas, nas que me pediron. Que eu non era partidario de salir en ninguna. En ninguna era partidario de salir eu. Algúns non se estivo en ninguna, e a cuestión creo que iso non lle importa a ninguén. Efectivamente. Bueno, pues entonces saquemos a cuestión das fotos. No, que falache fuche ti dese tema. Bueno, vamos alá. A cuestión é a seguinte. Simplemente creo que iso non lle importa absolutamente a ninguén. Aos veciños, bueno, pois iso, home, bueno, xa falaremos diso, se crees que tampouco, bueno, xa se falará. En todo caso, aos veciños, o que lle importa é que houve cousas que se fixeron e que teñen todo o noso recoñecemento, sí. Que houve cousas que quedaron sin facer e que tristemente que se aportaron a este goberno e que eu creo que serían positivas para a veciñanza tamén. Non cho discuto. Bueno, pois entonces simplemente volvemos ao que de verdade importa a xente. Xuntémonos nas cousas importantes. Nas cousas importantes creo que non cabe a exclusión de ninguén. Non cabe a exclusión de ninguén en cousas que son importantes, porque despois hai cousas que tendes por escrito, rexistradas, que funcionaron en moitos outros concellos, que foron positivas para os veciños, e vos, por non sei que motivo, nin sequera se nos convoca para decir isto, por qué, con que motivo, como podemos facer? Pode ser bo, pode ser malo. Nin sequera se nos convoca, Despois falamos de fotos, bueno, pois mira, eu nesas historias de Salama non penso entrar. Eu creo que o que si creo é que a veciñanza
o que require é solucións. Creo que nós aportamos a noso posicionamento de moitas solucións que funcionaron noutros sitios e que foron positivas e nin sequera fomos convocados. E digo isto para que aprendamos do que creo que son erros e non se volvan a repetir, que é o que a veciñanza espera de nós. Fátima, se queres ti é consciente da Consellería de Educación cal é a situación de espazos no IES de Soutomaior? Sí. Crees que a Consellería de Educación que o IES de Soutomaior cumpre as expectativas actuais e de futuras do Concello? Sí, de momento sí, porque tanto no IES temos matriculado alumnado do noso Concello, alumnado do Concello de Vilaboa, alumnado do Concello de Pontevedra, de ser necesario, pois esas plazas todas serían para alumnado do noso Concello. Ademais, sinalar que... No, de onde sacas iso? De onde sacas iso? Dos centros adscritos, non do noso Concello. Bueno, claro, pero hai outros centros adscritos. No. Bueno. Pero non todos están adscritos. Bueno, pero hai centros que sí. Hai centros que sí. Bueno, entonces non. Iso de que serían do noso Concello, non. Sí, é distinto, pero estades de acordo que hai centros neste momento que non están adscritos. Bueno, pero hai outros que sí, e non son deste Concello. Sí. Pero en todo caso que dixeches, e por iso creo que a corrección é pertinente, non son para alumnos do Concello, afortunadamente, e creo que afortunadamente as áreas educativas non son os concellos. Bueno, pues entonces creo... No, home, porque partías dunha premisa que non era certa. Continúa, por favor. E despois tamén sinalar que este ano no noso IES temos línea 4 que está dotado tamén con todos os docentes solicitados, según me transmitiu tamén o equipo directivo. Entonces, bueno, si son conscientes da situación na que se atopa o IES e si consciente tamén da situación na que nos atopamos neste momento. Ben. Imos a ver, perdón, unha valoración. Imos ver. Este ano, aínda sen pandemia, o instituto estaría colapsado. Aínda sen pandemia, tiñamos que ter unha liña 4, non é unha liña 4 en primeiro da ESO, despois dun batallón, para que se nos dese esa liña, sabes por qué? Porque non collían os alumnos nas aulas, porque había máis matrícula que alumnado collía no instituto. Iso foi o que pasou. E por iso temos liña 4. E por iso, esa liña 4 implicou unha liña 2 en terceiro da ESO masificando os grupos. Entón, a verdade, se somos conscientes, como díselo, da situación do Instituto Soutomaior, creo que a valoración que facedes é cando menos para reflexionar sobre ela. É unha cuestión, con respecto aos espazos, e se falaches, tipos directivos, sabes que o mero feito, xa, en situación de pandemia, pero que senón teríamos que ter alumnado privado de aulas específicas para poder atender a demanda actual. Somos conscientes. Iso tamén entra na vosa valoración como algo normal, non? É natural. Iso, un instituto recén feito, 2 anos despois colapsado na matrícula. Un instituto recén feito, tendo que estar privado de aulas específicas, ahora mesmo non queda ni un laboratorio. Ahora estamos nunha circunstancia... Sí. Hai outros sitios que non teñen aulas. A onde quero chegar ahora mesmo, e ademais creo e quero facelo, felicitar o claustro e o equipo directivo do IES de Soutomaior pola cuestión, digamos, pola xestión que está facendo e polo traballo todo que teñen por diante, tanto os compañeiros que teño ali máis como tamén como traballador do gremio, que sei o que se ven por diante e sei o traballo que se meteron para poder levar adiante iso. Pero é unha cuestión. Este instituto, xa estábamos aquí, todos, dixemos, antes de que o proxecto estivese redactado, aquel primeiro proxecto que desapareceu misteriosamente, por certo, unha ilegalidade como o mundo, un documento que entra neste Concello que desapareza, o sea, que borrouse, iso é ilegal, que sabedelo, non? Un documento que se registrou aquí neste... Home, pois mira, se queres, aquí un documento que consta a entrada de registro dese documento e evaporouse. Ben, da igual, hai moitos anos disto, xa non vamos a ter cuestións dese tipo, pero é ilegal iso. Non pode ser que un documento que entre nunha administración desapareza. Pero bueno, faise un novo proxecto, ese novo proxecto, dixemos por activa, pasiva, por perifrástica, que se quedaba curto.
Primeiro, despois, incluso co dos bacharelatos. Ata tal punto é así que o propio Consello Escolar no primeiro ano en informe así o recoñeceu. Entón, bueno, hai unha cuestión. Eu insto a todos os veciños, e ademais igual está ben recuperalo, a que... Non, por suposto. Pero simplemente que esa mesma Consellería de Educación non sei se estaba xa, pero sí, sospeito que sí. Non, digo no pleno. Entón, eu, esta que firme este informe, eu quero instar a todos os veciños a que recuperen, creo que un exercicio, se teñen tempo e ganas, o vídeo do debate do proxecto do Instituto. Instos a que se faga ese cadra, debemos facelo algún de nós, para que simplemente se valore as consecuencias que ten non escoitar. Simplemente iso. En todo caso, ratifico a valoración e o apoio absoluto á comunidade educativa do IES de Soutomaior. Veñen tempos duros e do que se trata é de sacar os nosos rapaces adiante, que creo que é o importante agora mesmo. Por suposto, non temos que seguir insistindo en que estamos encantados co IES de Soutomaior, pero parece que isto que non é así, e estamos encantados e, por suposto, imos defendelo sempre a capa e espada. Non, defensa absoluta toda. De feito, fixadevos se os defendemos. Non, pero non, estou falando por nós. Non, pero eu falo por mí. Pero fíxate se o defendemos, que creo que é o único instituto do mundo que un ano despois de ser feito tivo que registrarse con acordo deste pleno por certo inicio da fase 2. O único instituto feito que o ano seguinte de estar acabado o primeiro ano hai que pedir o inicio da fase 2 porque se queda pequeno. A fase 2 non son aulas, Que? Sabes que non son aulas. A fase 2 non son aulas, pero permite habilitar espazos e liberar aulas do centro. Non, a fase 2 é exterior. A fase 2 exterior... Era pistas exteriores, si, ben o sabes. Vamos a ver. Ben o sabes. Vamos a ver, poden ser... Non son aulas. Si, pistas cobertas exteriores que permiten liberar espazos no edificio e reubicar as aulas. Aparte, está no propio proxecto, mira, un proxecto que permite digamos, a ampliación modular. Está no propio proxecto, definístelo vos, non eu, que coñecestes moito antes que a nós non sei por que motivo tardounos moitísimo en chegar. Pero que de verdade que ese proxecto é modular, podeslo consultar ali, non é que o diga eu. Mira o que dicen os arquitectos. Nós estamos encantados, eu creo que os veciños e veciñas tamén están encantados de que os seus fillos poden estar estudiando nun instituto que non nos parece... Fíxate, están encantados que en circunstancias deste tipo, que son excepcionais, temos rapaces que cando chove non poden sair ao patio. E teñen que pasar todas as horas nun instituto recén inaugurado, e aparte, escuito o claustro. É o que dice o claustro. Eu, afortunadamente, bueno, coñezo a varias persoas que están ali, e como a vos, e como a todos, o claustro escuita da valoración que fai dos espazos. Entonces, como eles coñecen mellor que nós esa realidade, eu creo que é importante escoitar a quen traballa ali día a día e sabe as dificultades das que se enfrenta, insisto, nun instituto feito hai 3 anos. E por larga vida, Home, xa faltaba. Larga vida. Larga vida. Que vamos a tirar abaixo. Larga vida. No, digo, larga vida porque vai a dar cabida a todos os veciños e veciños, todos os menos anos do noso concello. Larga vida, claro que sí. Non sei onde estamos. Estamos no... Aprobouse por unanimidade solicitar o inicio da segunda fase que esos se fixeron para levar a cabo... Creo que está resolto. Efectivamente. Cree que a Consellería de Educación que o programa de correteiros está a ser efectivo se soluciona os problemas que justifican a inversión de 8 minutos. Consideramos que este programa educativo, formativo e lúdico serviu para impulsar hábitos saludables de mobilidade, a práctica deportiva e a nivel medioambiental para contaminar menos e favorecer a participación da comunidade, recuperando ademais a cultura de vivir nunha vila e cooperando con toda a comunidade educativa. Púxose en marcha no curso 2018-19, comenzando con sinalización, campañas de difusión vial, adhesións de comercios locais. Durante o curso 19 e 20, en o actual curso académico, debido á pandemia que estamos sufrindo, non se puderon facer as instancias necesarias para continuar con este proxecto, que comenzamos un proceso moi ambicioso, un proxecto que consideramos que vai dar frutos
ao longo do tempo, e que, bueno, non hai máis que ver tamén os nosos rapaces do Concello, rapazas, polas mañás que xa están indo a camiñar, a Ancoíes, como TI, que xa digo, debido á situación que estamos agora mesmo, pois non podemos continuar con este... É o revés, Fátima, é o revés. É xusto precisamente pola situación na que estamos neste momento, cando é máis necesario que nunca buscar alternativas na medida do posible, e non sempre, pero que estuvo cortado o curso escolar, como ben sabe, dende marzo os rapaces non foron aos centros escolares, entonces este ano pasado... e tivemos 6 meses para reactivalo e non o reactivamos. Ben, vale, pois iso que quero chegar é justamente neste momento de pandemia no que pode ser máis interesante, pode ter máis interese buscar alternativas de mobilidade ao transporte escolar, con todas as dificultades que ten isto, que as ten, e con todas as aristas que non son poucas. Agora, en todo caso, o das campañas, eu vin o vídeo que editou o Concello de Soutomaior para publicitar os colerroteiros e me pareceu terrorífico. Terrorífico, Eu miraba ese vídeo, os nenos en bicicleta esquivando os coches, meténdose polo medio dos lados, por unhas beiras rúas tropezando polas farolas. Eu creo que ese vídeo, de verdade, se non foi disuasivo, vaya, parecíaselle, Entonces, de verdade, eu creo que algo, o vídeo, non sei, revisade, volvede a velo e dicideme... Bueno, xa, non, xa sei, pero eu desde logo mirando as bicicletas dos 4 rapaces cun adulto diante polo medio dos coches, era para botarse a tremer. É dicir, para decir, ui, eu aquí os meus fillos non os meto. Entonces, a cuestión é as campañas de sensibilización. Mira, eu o que quero dicirche que isto é unha boa liña de traballo, fíxate, e que debedes afondar nela, porque creo que é necesarísimo, primeiro, polo caos de tráfico de feita que temos no noso Concello, o caos que se multiplica nos horarios do, digamos, de entrada e saída do cole. Entón, eu instote e anímote, a parte que nos toca, e igualmente nos prestamos a colar, porque creo que é un proxecto fundamental e importantísimo para o futuro do Concello. Agora, entendo como unha crítica constructiva. Os proxectos hai que empezalos, seguilos, traballalos e estar en riba deles. Creo que iso é algo fundamental, e creo que é algo do que adoece boa parte deste equipo de goberno. Non se trata, bueno, a nosa opinión, seguramente vos discrepades legitimamente, e a nosa opinión, en todo caso, aquí é unha cuestión, hai un proxecto que hai que estar en riba, e o que aconteceu é que non está funcionando. Ti miras guías, non, pero remato, e despois sí, que aparte creo que é interesante e importante falar disto, fíxate. Os rapaces non están facendo un colerroteiro, pero niun, van por onde escuadran, por os camiños que foron sempre, os colexios. É igual, porque a conceptualización do proxecto falla dende a base, de que iso funciona, elabórase de outro xeito, creo eu. Desde logo nós faríamos de outro xeito, que ademais cotexado con como se está facendo nos sitios que de verdade funcionan. Concellos vosos en moitos casos, concellos do Partido Popular. Entonces, quero dicir, é algo importante, moito máis importante na situación na que estamos, anímovos a que afondedes nesa liña, e desde logo que o fagamos con constancia e con rigor. Este programa está iniciado, foi procesado tamén con técnicos, os cuales nos guiaron, viñeron a dar charlas explicativas sobre familias, e onde está, respecto a tua opinión, non a comparto textualmente, pero bueno, como se dicen antes, é un proxecto que se inició, continuaremos traballando nel. É un proxecto dinámico. As faltas das familias, eu creo que foron 6 familias. Bueno, a constancia que teño das que fomos, porque foi alguna. Bueno, e despois outra cuestión, o vídeo ese, volatilizalo. Se podedes metedo na darknet esta que hai por aí. Bueno, vamos a continuar entón. Co tema da... Ahora vai contestar Ramón? Ai, non, cantos procedementos... Perdón. Cantos procedementos sancionatorios hai abertos en materia medioambiental contra o Concello e canto ascende a cuantía das mesmas? Pediuse informe á secretaria
e nos lo dará en canto teña, Pásanlo por correo electrónico. Sí, sí. A mí mesmo. Vale. Ahora contesta Ramón, porque foi o que levou estos temas. Cal queda? Non, é Fátima, non? Pero cal é? Estamos na 19. A pregunta é 19. Queda concelleira que o Concello actuou con diligencia na clausura da zona de baño. Actuou a máxima rapidez posible e puxéronse no mesmo día a sinalización na praia. Hai un informe de Augas de Galicia que é moi crítico coa actuación deste Concello. O propio informe establece que a sinaléptica que se puxo non en todos os lugares que había, que non se cumpriu coa sinaléptica. Bueno, que non se cumpriu coa sinaléptica, non se puxo homologado, pero coa sinaléptica oficial e, en todo caso, eu non sei cando foi a entrada de registro. Pero fago a pregunta para obter información. Non sempre queremos criticar o goberno. Agora, a cuestión é que eu teño a data das análises, que foi un día 15, se non me engano, e creo que foi un día... Sí, pero bueno, nos enterámonos cando nos chega, lóxicamente, pero vamos a ver, de cando nos chega, hai fotos dos cartéis postos coa fecha, con todo, que decir, atouse no mesmo día que nos enteramos, sin lugar a dudas, porque sería absurdo actuar 2 días despois, porque ao final se tens que actuar... que para min é importante. Hai unha cuestión que para min é importante. E nos fíxate que nestas cuestións, polas implicacións que ten para o turismo e tal, creo que fomos moi cautos, conscientemente cautos, para non tratar de ganar... Teño que dicir a todo isto que a nosa efectivamente deu mal, Ponte Sampaio tamén deu mal, porque lóxicamente estamos enfrente, e o que non sei é se enfrente actuaron igual que a nosa. Sí, parece ser que sí, polo que nos preguntamos. Polo que teño entendido non, pero bueno, me dá igual, como comprenderedes, estamos ao noso. A nos é que sí, en todo caso, mal deles, fatal. Xa sei. Mal non, fatal. Se foi así, fatal. En todo caso, o que quero dicir... Nos actuamos. Porque o que quero dicir é que cando son cuestións deste tipo non se resolven cun cartel oficial ou non exclusivamente. Creo que é importante facer un aviso público e poñer en... o aviso público, bueno, eu desde logo na prensa ni na web do Concello, logo retiro dito, pode ser que se me escapara a min e sen ningún problema. En todo caso, a cuestión se fixo así, pois nada que decir, simplemente a corrección do de Augas de Galicia, que foi o que motivou a nosa pregunta, tiña que ver coa sinalética, é unha cuestión moi menor, entón non creo que teña maior matiz. Sí, bueno. Pasamos con Ramón, porque este tipo de cousas, ainda que son de temas de infraestructuras máis que de medio ambiente. Cree que a xestión da rede pluviales foi correcta nos últimos anos? Bueno, dicir que a nosa prioridade inicial foi dotar de alcanzado todos os barrios do Concello, algo que hoxe en día é unha realidade. Ahora mesmo, as medidas, a medida que nos é posible, sí que xa se fai a separación de pluviales e de saneamento. Vamos a ver, aquí... Hai moitos exemplos aquí onde estamos nós, Río de Panote, etcétera, xa hai separación de unha cousa. Hai unha cuestión, aquí fixeronse obras enteiras, que o problema da rede de pluviais e fecais non é que transiten, é que non está inventariada. Está. Bueno, pois... Esa é a seguinte pregunta. Bueno, pois aí vamos, o inventario, pois bueno, en todo caso, hai un inventario que... Inventariada non, perdón, porque o inventario é moi antigo. Bueno, vale. Está cartografiada, pode ser, o río técnico ali, como se chama iso, de que aparece nos planos, como se dice, cartografiada, pode ser. En todo caso, eu invito-vos a que analicedes algunhas cuestións que aparecen nesa rede e vexades a cantidade de furos que ten a rede de fecais. Ese é o gran problema que está coa depuradora e que, insisto, polo que preguntei a algúns técnicos e máis, tiven o privilexio de falar con técnicos de prestigio internacional, unha cuestión que coñezo por outras
E o que me din é que ou se resolve isto ou non hai depuradora que aguante. Nin a nova, que agardemos se faga canto antes, nin a vella. Entón, nós onde queremos chegar. Iso requiere unha solución. Básicamente, porque cada vez, e pasou estes días, cada vez que ven a chover, empezan a sair fecais por todos lados. O outro día, non se fixa analítica, pero se fai a xunqueira de Arcade, rebentan o trebello de medidor. Hubo unha fuga de fecais ali brutal. Entón, ali estas cuestións teñen que ver cunha rede de saneamento, non porque exista saneamento non, sino que non se pode derivar a pluvial a rede de fecais porque fai que salte todo polo aire e ten que evacuar por onde se poida. Ali hai outro problema. Bueno, en todo caso, foi correcta nos últimos anos? Como? A ver, espera, onde está eso? A ver, cree que a xestión das redes pluviales foi... Xa contestou, non? A prioridade foi a... Foi a prioridade. Estades satisfeitos coa xestión que fixeste da rede de pluviales? Primeiro dotamos de alcantarillado todo o barrio do Concello e agora na medida posible xa se está separando as pluviales das fecais. Hai moitos sitios e moitos exemplos. Estamos falando de Alexandre Bóveda, Montevideo, por Lima Baixo, a Rosalía tamén están separados. E moitos outros que non. Hai moitos que non, por suposto, é no rural menos. O rural é moi complicado, xa sabemos. Pero vamos a ver, a rede de separativas, e aquí temos unha persoa que sabe bastante máis que a min, desde logo disto, a rede de separativas é algo fundamental que cando se elaboraron obras novas, incluso cando se elaboran os peixóns, teñen que estar requerimentos elementais. E aquí estivo pasando sistemáticamente que había cuestións que non aparecían esas conexións. Co cal agora implica facer unha nova fiscalización, que agardo que é un proxecto que debe facer a concesionaria, porque é fundamental. Está facendo agua de Galicia un estudio a iso vamos. A iso vamos, que é fundamental para o Concello, porque non hai detectados... Son conversa informal, non teño documentación, pero que dicen que en torno ao 20-30% das conexións, Entonces, claro, así imposible, así non hai depuradora que aguante. Vamos a ver, quer dizer, é unha preocupación das que temos, quer dizer, e de feito estamos, hombre, facendo cousas. Ahora mesmo hai un estudio da Xunta que tuvo que pararse porque veo o gran, e ao vir o gran ese estudio tuvo que pararse, o iniciarán agora de novo cando por parte de Agua de Galicia, precisamente por ese tema, porque nos insistimos que temos un problema de pluviales e, polo tanto, unha vez que nos den ese informe, será o que nos sirva de base para seguir traballando. Temos un problema en moitos sitios, claro, que hai problemas de pluviales. Unha, porque o rural é moito máis complicado, porque aí xa non é que entre o mellor algo dos camiños, é que aí quen é capaz de controlar o que a casa ten conectado todo na arqueta de pluviales, de fecales, non é fácil. Non é fácil, no rural non é fácil. No rural hai solucións que están funcionando en moitísimos sitios e que ten que ver co sistemas de regadío tradicional, pero bueno, a cuestión dese tipo van por aí. La teoría aguanta todo, Pablo. Toda. E os papeles tamén. Pero que a cuestión... Vamos a nombrar inspector jefe. Non, home, pero iso creo que é competencia vosa, non? Creo que debería... Estamos relajando o tema, non... En todo caso, se o fixerades, non teñades dúbida que poucas persoas máis formadas e mellor preparadas que non puxen en dúda, Non, nin debes. Nin debes porque ademais Oiche, non o puxen en dúda nunca, vamos. Non, nin debes porque ademais estou dicindo tamén para relaxalo, pero non te... Estou dicindo tamén para relaxar o ambiente. Non teñades dúbidas que pouca persoa con máis capacidade da que demostra o noso concelleiro nese eido. A última, veña, das escritas. Como está o plan de prevención de incendios? Pois o plan de acabamos de recibir o das franxas a semana pasada. Acabamos de recibir o das franxas illadas a semana pasada por parte da Xunta e creo que mandouse ou vaise mandar pois mañán o Boletín Oficial da Provincia para a exposición pública.
Ese vai se colgar na web do Concello? Vai se colgar na web do Concello? Me supoño que sí, son temas técnicos, temas de protección de baratos que, home, se expón ao público, ten que ser público. Pero hai un que non é este. Hai un que non é este. Pero esporase todo. Estábamos á espera do das viviendas illadas para facer un único documento, non tiña sentido, era expoñer aquel, agora ven este, expoñer este, estábamos esperando a que a Xunta nos remitira este para facer un único documento que é o que se vai expoñer ao público e a partir de aí aprobarlo definitivamente. Ben, primeira cuestión, hora das deste pleno. Tento ser rápido. Comunícanos algúns veciños negocios incluídos da Rosalía de Castro na parte de abaixo que, bueno, pola situación que teñen precisaban un contenedor máis preto do semáforo. Creo que se puxeron en contacto algúns deles con vos, dous polo menos, porque me dicen que... Contenedor de que? De lixo? Sí, un contenedor de lixo. De lixo, pedir unha lei, calquer tipo de solución. Un deles, outros máis, tamén preparei unha cuestión. Eu creo que o argumento, non somos aquí a traer problemas ad hoc, que creo que non se trata disso, pero sí que creo que ali hai unha situación que, primeiro, afecta a dous negocios e afecta a varios veciños porque a ubicación que hai, primeiro, que está a de abaixo, parece que días, sobre todo para os negocios, te resulta incómoda, además coa cuota que pagan, pero despois tamén os que teñen por arriba, a pesar de cumplir coas distancias, pero están cortados pola general, lóxicamente. Entonces, pero como están o que está diante da ostra non está cortado pola general. Tens que cruzar unha carretera general. Pero dices do lado de abaixo. Claro. Claro, que hicieras... No, Rosalía de Castro para abaixo. Rosalía de Castro do lado de arriba. Entonces, claro, lóxicamente hai esas distancias. No, pero ele dice da parte de abaixo, hacia o Peirao. En todo caso, a noso que nos demanda, dice que están ali, escuita un segundo, aquí hai unha cuestión. Ali, levar, en moitos casos, polos negocios que hai ali, as cargas que teñen, para lo que sexan, implica coller o coche, a veces en ocasións varias veces, polo tipo de material co que traballan, que me trasladan. Salir dali parte izquierda, Muxica, co coche, non é así tan fácil. Hai un semáforo. Para botar os contenedores cousas dos coches... Non sei, eu que tendo a non dubidar das dificultades que ten o comercio local para levar adiante o seu traballo. A mí, se eles me din que é unha necesidade, e ademais unha necesidade que trasladan outros veciños e que afecta tamén a outros negocios, é algo que creo que a solución non debe ser nin... o impacto, iso é o que a min non sei, un deles de materia sí que traslada cartón, pero outros non me concretan. En todo caso, eu creo que é unha solución que non nos supón un impacto económico de nada, por que o Concello, creo que esas persoas están pagando un recibo do lixo que xustifica, sei, porque me trasladan, justifican do lixo, pois elevado, porque se me traslada. En todo caso, habendo esa necesidade, o impacto económico que ten para o Concello é ridículo, cero. Sei, colocar un contenedor seguramente... Aquí o problema é onde se coloca moitas veces, non digo nese caso. Entón, aquí eu creo que aí se quería chegar. Nese caso, incluso a educación non entraña problema de ningún tipo, porque hai varias solucións alternativas. Entonces, digamos que algo evidente, non? Comercio local, axudaría a veciñanza, non dá problema de ningún tipo, impacto económico cero para o Concello. Sí, pero a ver que tipo de contenedor quere e en todo caso, a posible ubicación. Eu insto vos a que simplemente isto se fale cos afectados e se solucione. En todo caso, mando ali o encargado de Ibaser para gestionar o mando dun negocio que ali. En todo caso, aquí as cuestións de... Eu creo que iso é algo de xestión, non ten unha solución. Na mesa temos un problema. Temos un problema, ou tiramos coas casas, o camión do cartón temos complicado ali. A cuestión, iso pasa en moitos... Me gustaría moito que se tirara. En moitos outros sitios hai ese problema, e por iso en outros sitios nos somos conscientes dese problema que hai, traemos aquí cando hai situacións moi graves ou situacións que o noso xuízo teñen unha solución doada
é barata. Entonces, ante a situación, por que non? Digo, Sí, o que hai que aclarar é que tipo de contenedor e a situación. E se está falado xa por parte de... que supoño que eso estará medio encamiñado. Quero pensar, bueno. vai haber expropiacións para os terreos de Edar? Dá? Edar, nova. Sí, claro. Cando van a iniciarse? Estamos pendientes de que nos temos unha ubicación, e estamos pendientes de que nos mande augas exactamente cales son as... porque pode variar, 50 metros arriba, 50 metros por lado, 50 Pois coa ubicación que nos destes é importante que non varíe, coa ubicación que nos destes creo que é importante que non varíe moito. Bueno, nada, digo polas resistencias que poida haber. Variar non pode variar moito, pero sí que pode variar expropiar unha parcela ou non. Porque as parcelas son pequenas, hai parcelas de 300 metros ou 200 metros que pode haber esa variación, non de moitos lugares, ou unha incluso máis grande que hai. Estamos nese... que quedaron de mandalo estes días e non nos mandaron, pero vamos, os metros estaban xa máis ou menos cuantificados. Hai... Ben, a data prevista non consta ainda de que chegue esa documentación. Sí, estaba, vamos a ver, Augas de Galicia... Digo para estar pendentes do rexistro, nada máis. Dices cando nos pida, cando nos manden a ubicación exacta dos terreos para... Eu espero que non la manden porque estudaron un contacto comigo a semana pasada, nos pediron cales son as parcelas e nós o que lle dixemos foi, hombre, non recibimos as parcelas, pero dinos exactamente cales son as que vos precisades, porque nós podemos dicir unha e o mellor esta non vale e vala do lado. O sea, é unha cuestión de movela dentro de dos... cuestión de... Pero cando vai chegar esa ubicación, sabédelo? Cando prevedes que chegue? Este mes, dentro dos meses? Eu creo que neste mes faltan 2 días, pero entre meses estamos falando, eu creo que nesta semana que ven debía chegar, pero en todo caso, vamos, temos que volver a chamar ali e dicir que nos especifiquen exactamente. Non, é por se estar pendente do rexistro, nada máis. No 2019 aparecía nos orzamentos a recuperación da fonte de Oliveira. Hai algunha actuación prevista? Da Oliveira? Sí. Da fonte? Sí, está metida dentro deste ano do plan Concello. Ben, entón vais executar este ano? Sí, claro. Estamos pendentes, me parece, de que non la aprobe. Foi solicitada, eu creo que é das que está... Vamos, non sei, porque chegaron varias e non sei se esa... Foi enviado xa... Vai polo plan Concellos de Diputación. Esta documentación a DEPO e... Sí, claro, dentro do plazo establecido. Ben. Adxudicouse... É dicir, cando foi a cuestión da reforma do tanatorio municipal, fixéronse, bueno, unha ordenanza cunhas bases que establecían que, bueno, que para que pasase a ser de velatorio a tanatorio tiña que cumplir unha serie de requisitos, unhas obras. En que estado se atopa esa transformación? A toda agora vanse levar adiante esas obras? Fixéronse xa? Non, é que non foi adxudicado todavía. Ben, sí. É que tiña unha pregunta previa. Xa, claro, non foi adxudicado, ou non se adxudicado, claro. Si, teña pregunta previa. Xa se adxudicou o novo contrato do tanatorio municipal? Non. Está pendente da adxudicación, porque había uns problemas de... Entonces... Tan pronto se adxudique, tense que levar a cabo a transformación. Polo tanto, nas bases de adxudicación ten que aparecer o proxecto coa transformación e que cumpla os requisitos para convertirse en tanatorio, entendo. Ben. Sí, está aquí, que saltei má orde. Cando está previsto que se executen, o sea, que se consoliden esas bases e que o concurso, a adxudicación se leva adiante? Canto antes. Nos quixéramos que no mes que ven cerrar este tema. Nos parece xa que leva bastante tempo. Vale, e a última. Os veciños preguntan se vai publicar o calendario de percorrido do punto limpo polos barrios, porque non se enteran de cando pasa, moitas veces están agardando, non pasa, o que non está trasladan
que non está resolvendo nada. Sí, ata o momento moveuse pouco, pero moveuse pouco polo que se moveu polas circunstancias, pero eu creo que está a partir deste mes empezaremos a movelo xa, deste mes que ven, deste mes que ven, empezaremos a movelo xa polos distintos barrios. Eso, a pregunta é, hai un calendario no que se anuncie cando vai pasar e podamos saber cando vai pasar para... Sí, habrá un calendario. Vale.